Nacionalista galego tivo esta reunión esta mañá no marco, como sabedes, de xuntanzas con organizacións sociais, e donde nós tamén tivemos ocasión de expresar cal é a nosa posición, cal é a nosa alternativa frente a esta situación, vamos a decir, de crise económica, social, política, da democracia na que estamos a vivir. Nos facemos un diagnóstico, como sabedes, que máis alá da existencia da crise en si mesma, hai unhas políticas de dereita levadas adiante polo goberno central, polo goberno galego en mans do Partido Popular, pola propia Unión Europea, que non somente non consiguen mellorar a situación, sino que cada día a empeoran. Efectivamente, como di Guillerme, acabamos de facer unha xuntanza. A iniciativa é unha iniciativa que tomamos no sindicato a partir da elaboración de sendas propostas de reforma fiscal e de reforma do sistema financiero español, que queremos compartir co conxunto de formacións políticas que concurren ás eleccións, que teñen presencia parlamentaria, eleccións do día 20, que tratan de situar un escenario diferente de saída á crisis económica. Cabe valorar de alguna maneira simple o resultado da reunión, ou de unha reunión útil, donde se poñen de manifesto amplias coincidencias. É evidente que estas políticas empeorarán as cousas. Máis dereita empeorará as cousas. E, polo tanto, o que se necesita é alternativa, modelo absolutamente diferente. Xa temos expresado en moitas ocasións cales son os eixos básicos da desa nosa alternativa, pero hoxe, efectivamente, vou a compartir con Ignacio Fernández Toxo unha elemental, e é que hai que xerar emprego. É que a política básica de calquer goberno ten que ir dirixida a xerar emprego. E claro, para xerar emprego, dende logo, entre outras cuestións, haberá que contar con orzamentos absolutamente diferentes dos que se fan agora. Nos estamos porque os estados, os gobernos, manteñan e incrementen o gasto productivo para poder tirar efectivamente da economía e da creación de emprego, tamén o gasto social para manter dereitos elementais das persoas necesarios, dende o dereito á sanidade pública, o ensino público, a servicios públicos de calidade elementais. Nós xa sabemos tamén que hai persoas, sectores, segmentos da sociedade, a minoría, que non lle fan falta. Non lle fan falta ni sanidade pública, ni ensino público. Eles teñen acceso á sanidade privada ou ensino privado. Por lo tanto, diferentes. E para eso, naturalmente, políticas fiscais diferentes. Incrementar os ingresos pola vía de obter recursos de que nos ten. De que nos ten. E a pesar do que nos digan, é certo que cada vez menos xente, pero hai xente que ten moitos recursos e non aporta nada ao fisco, nada. Para isto nos parece imprescindible dúas medidas, que son as que temos presentado. Por unha banda, unha profunda reforma fiscal que ten que ir moito máis alá da recuperación de algunhas figuras impositivas como o imposto do patrimonio, que ten que tocar o conxunto das figuras de imposición directa e nomeadamente as que teñen que ver coas rentas do capital, de incremento da contribución fiscal de aqueles sectores que teñen máis recursos na sociedade, dunha reforma do imposto de sociedades en profundidade e dunha loita decidida contra o fraude fiscal e a erradicación de determinadas prácticas de enxeñería fiscal como as sociedades de inversión de capital variable.